tardes. Constantino Chaumata é natural de Betanzos, onde realizou estudios primarios, fixo bacharelato na Coruña, licenciado en Filosofía e Letras na sección de Románicas, e sección de Español en Filoloxía Románica Francesa pola Universidade de Santiago. É catedrático de ensino secundario de Lingua Castelá e Literatura, exerceu Santa Cruz de Tenerife, Buñol, Cariño, Ortigueira, Betanzos, e, bueno, xubilouse no 2015. E no 96, a raíz do seu primeiro Camiño de Santiago, desde Roncesvalles, investiga, escribe sobre o Camiño de Santiago e, sobre todo, camiña por todas as rutas xacobeas de España e Portugal. É toda unha guía do Camiño francés para incapacitados físicos en un libro de relatos titulado Contos á beira do Camiño. Ten participado en múltiples congresos en España, Portugal, Italia e Brasil, con ponencias sobre o fenómeno xacobeo e a súa incidencia na literatura. Colabora habitualmente na sección de crítica literaria de revistas Peregrino e Libredón. E, bueno, esperamos a empezar a conferencia. Graciñas, Chus. A última vez que impartín esta conferencia foi no auditorio do Mosteiro de San Estevo de Ribas de Sil, en Ourense, entre un auditorio de 300 persoas. Teño que dicir que teño a mesma ilusión de falar ante tal magnitud de xente como de falar aquí deste entorno tan agradable. E, bueno, sobre todo, máis agradecervos a vos que me invitarades aquí a esta conferencia, e moi en especial aquí a miña encantadora carteira, Chus. E vamos xa, sin máis ni máis, pois, empezar, sin máis preámbulos, porque así teremos tempo incluso a dialogar un pouco sobre estas cuestións tan apaixoantes como son as lendas tradicionais galegas, orais, que, por desgracia, como ocurre con toda a tradición oral, se está perdendo debido a todos estes aparellos, non? Tradicións que duraron durante, iba a dicir miles, pero ao mellor miles non, pero centos de anos, que en poucos anos se están perdendo. E eu sempre cito un exemplo dun catedrático da Universidade de Salamanca, Fraile, que nos anos 60 mandou os seus alumnos a facer unhas pesquisas por toda España a finais dos 60, cando se existían os radiocasetes, para que gravaran nas aldeas de toda España, pois, a ver a xente, as cancións que cantaban, romances, etc. E é curiosísimo como nunha aldea de Ourense, unha velliña de 90 anos, en Requeixo, canta, porque máis isto está publicado, un romance, o romance de Gerineldo, que é un romance ni máis ni menos que do século XV. Pois ese romance foise transmitindo. Esta señora era analfabeta. Evidentemente, ela non o estudiou en ningún sitio. A ela oiría da súa avoa, ou da súa nai, ou da algunha tía, ou outra persoa da aldea, e así a súa vez, e así durante 500 anos, desde o século XV hasta o século XX. E iso que perviviu durante centos de anos, agora, pois evidentemente, xa se perdeu. Estou casi por asegurar que os netos ou bisnetos de aquela señora pois xa non coñecen este romance, non? Cantaran outras cousas. E mesmo aquí en Betanzos, os romances de Cego, eu recordo cando era pequeno, no que chamábamos daquela Cantón Pequeno, que agora é o Cantón Claudino Pita, os días de feira, que había diversas persoas, algúns acompañándose de guitarra, outros incluso de violín, que cantaban tamén romances populares, algúns inventados, sobre todo de crimes, non? Iso é algo que tamén se perdeu, non? Desgraciadamente, o que se chamaba a literatura de cordel, que tiña moita tradición tanto en España como en Portugal. Pero, bueno, vayamos a... en primeiro lugar, vamos a establecer unha diferencia entre tres conceptos que se van a intercalar ao largo de toda a ponencia, que son o conto, o mito e a lenda. A fronteira entre estes tres non é evidentemente fixa nin estanca, senón que pode haber incursións mutuas entre elas. E mesmo existen narracións nas que non podemos incluir claramente nun destes tres apartados, porque teñen características de dous ou de tres deles, como ocurre, por exemplo, con un dos contos máis populares e fermosos que existen, como é o conto da Bela Durminte. Hai contos, sí, pero hai lenda e hai mito tamén. Pero, bueno, non son este tipo de contos dos que se vamos tratar. En xeral, podemos decir que o conto é unha narración que pode conter ou non datos fantásticos, pero ten unha finalidade que é a de entreter, divertir e de ensinar. Por iso se chama tamén literatura apoloxética. Mentres que a lenda
e o mito, cando entran en xogo elementos relixiosos, é un relato mediante o que se poden ou se intentan explicar feitos máis ou menos extraordinarios ou sorprendentes, como veremos máis adiante, un fenómeno como é o do lume. Cando o home non tiña aínda coñecementos para explicar científicamente o lume, pois inventaba mitos, o mito de Prometeo, como veremos, ou de que existía nas tormentas pois un ser alá máis arriba das nubes, no Olimpo, que tiraba rayos sobre a Terra. Despois surde xa o logos, coa filosofía, aparece o logos e as explicacións científicas a estes fenómenos, non? Pero cando non existe a explicación científica, o home utiliza o mito, non? O seu centro de interés da lenda, ou do mito, non son as persoaxes en sí, como acontece nos contos, que están sempre ligados a un lugar e a unha época, senón o relato en sí e a súa trascendencia. Vamos a establecer tamén unha diferencia entre as lendas galegas e as lendas castelás. Sorprenderíamos a ver aquí, falando como vamos falar de lendas galegas, pois a estatua do Cid Campeador en Burgos. A que ven a isto? Pois precisamente que nas lendas castelás abundan os heróis guerreiros, xa fosen históricos como Cid ou o conde Fernán González, ou heróis inventados como Bernardo del Carpio. As historias son historias de loitas, vinganzas e con escasa aparición de elementos máxicos ou sobrenaturais. Son lendas, casi todas elas, de influencia xermánica, dos godos, visigodos, ostrogodos, e por iso estas cuestións relativas a bélicas, guerras, venganzas, sangue, etc. Mentras que nas lendas galegas, como imos saber, sobreabundan os elementos máxicos e sobrenaturais e son escasas as referencias bélicas. Nas lendas galegas hai máis amores que guerras, máis humor que tragedias. Diapositiva, por favor. Case mellor que te quedes ali. Porque igual é ver. Dalle sempre, sí. Decía que as fadas, aquí temos o dibuixo dunha fada tradicional como as coñecemos. As fadas galegas, sin embargo, non utilizan variñas máxicas, nin viven en castelos de cristal, senón que se ocultan nas rochas e nas covas. Visten, a seguinte, sí, aí xa está. Visten túnica de liño e teñen unha loira melena solta e tecen e fían, como as mulleres do pobo. Os elementos que configuran as nosas lendas son tres. A imaginación, algo que herdamos dos celtas, sí, pero non só dos celtas, senón que algo que se esquece moitas veces dos suevos tamén. En Galicia sempre se fala esa usa do celtismo cando a influencia máis importante a nivel cultural que temos é a dos suevos. O segundo elemento sería a naturaleza e o terceiro a preocupación polo alén, polo máis alá. Así, veremos como o sol, a lúa, o mar, os ríos, as fontes, as fragas, todo será visto co tamiz do sobrenatural. E dentro desa natureza é perfectamente lóxica, entre aspas, a presenza das ánimas e dos seres de outro mundo. E é que, como dicía Miguel de Unamuno, en Galicia os mortos viven. Unha breve referencia tamén aos poderes de algúns elementos naturais, que tamén nos irá máis adiante. Esta foto que temos aquí é o río Limia. O río Limia era para os romanos o río Leteo, na mitoloxía grecolatina o río do esquecemento. Por eso teredes oído escoitar xa en algunha ocasión a historia, que máis isto é histórico, non é lenda, do general romano Décimo Xenio Bruto, que cando quería cruzar o río Limia, os soldados se negaban a facelo porque pensaban que se iban a esquecer, porque era o río do fin do mundo. El cruzou o río e desde o outro lado empezou a chamalo polos seus nomes, non? Tamén as montañas galegas foron explotadas xa desde a antigüedade polas súas riquezas de ouro, prata, estaño, e non é de estranar, por tanto, que de xeración en xeración se transmitira a existencia de tesouros ocultos custodiados por esas fadas de que falamos antes de loiros cabelos. Existen varias clasificacións das lendas galegas, pero ímonos ceñir a un plan
que será o de tratar todos aqueles aspectos xerais e comuns a todo o país, que serían os seguintes. Bueno, a primeira parada vamos a facer os seguintes elementos: os castros, tesouros, encantos e covas. Os castros, este o de Santa Tegra, son recintos fortificados, como sabedes, nos que viviron os antigos habitantes de Galicia. En estes lugares existirían, según as lendas, tesouros agochados, escondidos por personaxes non humanos ou animais, como as serpes. En que consiste o tesouro que poden existir nos castros? Olas cheas de moedas de ouro ou barras tamén do mesmo metal, de ouro, aínda que poden aparecer moitas variantes. E quen depositou estes tesouros nos castros? Os mouros. Pero, ollo, os mouros é un concepto que abrangue non só aos originarios do norte de África, sino que o concepto de mouro é moito máis amplo, é casi como un concepto ideal en sí. O mouro é o alleo, o de fora, o estrano, unha especie de tribo máxica, unha raza antiga e mítica que foi quen construiu os monumentos antigos. Por eso que cando unha persona dun pobo se lle pregunta logo esta ponte ou este monumento, ui, eso é do tempo dos mouros, non? Non quere dicir que se trate dos mouros, como dixemos, do norte de África, sino deso, de algo que se perde na orixe dos tempos, non? E mesmo os castelos tamén. Os mouros non son humanos. O seu estado os sitúa nunha especie de limbo entre os vivos e os mortos. Os seus equivalentes serían en outros lugares no norte de Europa, pois a personaxes que nos resultan máis familiares, por desgracia, gracias á televisión e ao cine, que serían os elfos e os gnomos. Son os nosos equivalentes aquí en Galicia, pois serían os mouros. Ao tratarse dun concepto, como dixemos, pois poden tamén recibir distintos nomes. Fixade, se teñen oído en Galicia todo este tipo de nomes para denominarlos: cartasineses, celtas, fenicios, franceses, carlistas, indios, negros, vikingos, xigantes ou simplemente señores ou encantos tamén. Nalgúns lugares creese que foron expulsados polo apóstol Santiago e que algún día regresarán a recuperar eses tesouros que deixaron agochados. Noutros lugares, sin embargo, pénsase que seguen a vivir debaixo da terra. Os seus costumes son nocturnos e presentan conexións tamén coa auga, a lúa e as serpes. O momento máis apropiado para velos é a noite. Por tanto, é unha noite en concreto do ano. Cal é a noite máxica do ano en Galicia? A noite de San Xoán, efectivamente. Pois, ou na noite de San Xoán ou ao mencer dese mesmo día, de San Xoán. Agora ben, por se vos están entrando ganas de ir a escavar en algún castro e a topar ali o tesouro, as olas, non é nada fácil facerse con elas, Os mouros foron moi listos, e inda que o mouro pois teña emigrado polas boas ou polas malas, porque fora expulsado por Santiago, é moi posible que deixara unha especie de trampa. Hai que andar con moito cuidado. Esta trampa é o que chamamos a trave de alquitrán, é dicir, que inda que exista unha trave ou viga de ouro, está oculta detrás dunha trave de alquitrán que ao menor descuido pódese incendiar e estourar. É curioso, por exemplo, o castro da Mezquita en Ourense, donde as traves, sí, son de ouro, a do tesouro, e a outra de lume. E os mouros que ali habitan, estes da Mezquita non emigraron, por visto, teñen mesmo unha banda de música para amenizar aos aventureiros e rirse deles que intentan apropiarse infructuosamente do tesouro durante o tempo en que están ali os pobres buscando e buscando, pois os vós dos mouros pois interpretan ali, non sei se muñeiras ou pasodobles, porque a verdade nunca fun, pero eso que se conta ali na Mezquita. Bueno, é outra cousa que temos que facer para dar co tesouro dos mouros. Temos que facernos con un libro. Sí, bueno, este era o castro. Sí, pasamos. Sí, pasa. Sí. Temos que facernos con este libro, como eu richedes falar alguna vez del, o Ciprianillo, o libro de San Cibrao. Este libro
según a tradición, foi escrito por San Cibrao, bispo de Cartago. É un personaxe histórico, pero, bueno, personaxes históricos que logo se engaden encima lendas, como neste caso. Un bispo que existiu, efectivamente, no século III. Existen versións deste libro en casi todas as linguas europeas. Está escrito en termos abstrusos e cheo de signos e de liñas cabalísticas. Este é outro exemplar. Contase que a maioría son falsos. Isto é unha mostra de signos que poden aparecer no Ciprianillo, e dice que o auténtico, o original, está na biblioteca da Universidade de Santiago. Non o vai a despedir porque ali negarán que o teñen, por suposto, porque é un segredo ben guardado, pero dice que sí, que está guardado na biblioteca da Universidade de Santiago, guardado por 7 cadeas e unha rella de ferro. Desde logo, está moito mellor guardado que o Códice Calistino, por lo visto. Pero, ollo, que quen se atriba simplemente a abrir o original, non os que podemos atopar en calquer librería como ese de Edicións do Moucho, que aparecía aí ao principio, non? Quen se atreva a abrir mesmo o que está aí agochado nos arquivos da Catedral de Santiago, queda automáticamente excomungado. O sea que, moi perigoso, é dicir, que cando morra vai po inferno de cabeza. E por a contra, sin embargo, poderase facer con centos e centos de tesouros. Así que ten que barallar que prefires, ir para o inferno ou ser rico nesta vida, non? E tamén resulta útil levar no peto algún tipo de erva máxica ou amuleto, como é as chamadas erva cabreira ou erva periqueira. Sirven tamén para poder dar con estes tesouros, non? Tamén nas furnas, que son covas situadas á beira do mar, viven seres fabulosos. Así ocorre nesta que vemos, que na Coruña, cerca da Torre de Hércules, en Sada, tamén existe algunha, donde viven sereas, inda que a máis famosa é unha que hai en Muxía, que hasta ten nombre propio, chamase Abuserana. Ademais, é unha serea. As sereas galegas, ao contrario que as sereas da mitoloxía grecolatina, non atraen cos seus cánticos aos navegantes para logo matalos e comelos, non, son sereas boas, as sereas galegas, porque esta en concreto, a Buserana, en Muxía, o que fai é favorecer os amor dos xoves, e lles dá acollida na súa cova, sobre todo aqueles xoves cuxas familias se opoñen aos seus amores, non? Bueno, e desta forma entramos xa no capítulo das augas. A auga ten en todas as culturas un variado carácter, posto que a auga pode ser creadora, pero tamén destructiva e purificadora. De aí a súa aparición de diferentes formas e sempre tidas por sagradas, tanto nos fontes, sabedes que casi ao lado de todas as ermidas ou santuarios hai unha fonte, porque antes de haber ese santuario cristiano, houve un santuario pagano, xa fose romano, e previamente xa outro de divinidades primitivas. O mismo ocurre con ríos, os mares e os deuses e seres fabulosos que neles habitan, tanto no mar como nos ríos e nas fontes. No caso de Galicia, nas augas terrestres viven personaxes que chamamos donas, mouras, xacios e mariños. Mentres que nas nubes de tormentas están os nubeiros e os escoleres. Os homes mariños e xacios no mar, como dixemos, e a súa presenza é sinal de boa pesca, tamén ao contrario que ocurría con a mitoloxía grecolatina, e son amigos dos humanos e dos pescadores, o contrario, como dicíamos, na mitoloxía grecolatina, non? As augas teñen propiedades curativas e milagrosas, as augas do mar e dos ríos tamén. Así ocurre co baño das 7 ondas na praia da Lanzada. Me parece que esta, sí, da Lanzada, e das innumerables fontes que hai á beira de ermitas e de santuarios. Pero, ollo, non se debe beber despois das 12 da noite destas augas que hai nas fontes dos santuarios, porque a auga está dormida e pode provocar o efecto contrario, pode ser mala.
Isto, ao mellor, vos recorda unha película así dos anos 80, dunhos personaxes que non podían ser alimentados despois das 12 da noite, recordades? Como se chamaba? Os Gremlins, moi ben, Chus, eso era. Pois está relacionado tamén con esta teoría, o mesmo que o Gremlin non se lle podía dar de comer despois das 12 da noite, pois se recomenda que non se beba das fontes dos santuarios despois das 12 da noite, non? Porque a auga, por visto, está dormida, non? E pode provocar, pois, males, non? A mellor hora, polo visto, é o mencer. E se é no día de San Xoán, pois moito mellor. Ben? Bueno, decíamos, xa fixamos referencia ao baño, sí, das 9 ondas na lanzada para as mulleres que querían concebir. Entre os entes protectores das augas, algúns logo acadaron incluso nome propio porque foron cristianizados. Os dividíamos en tres grupos, diremos un de cada grupo. Por exemplo, os que pereceron polo lume, Santa Mariña, que ten un santuario, bueno, ten varios santuarios en Galicia, pero hai un que non sei se o coñecedes, cerca de ali, Santa Mariña de Augas Santas, que é un destes lugares realmente máxicos, Eu non sei se vos pasaría igual, pero, bueno, estas cousas, como decimos, non creemos nela, pero a velainas, é un destes lugares que se nota que algo hai ali, unha certa, non sei se chamarlle enerxía telúrica, ou por si, eu non é que a sinta máis que outras persoas ou non, pero con xentes que teño levado ali incluso, e dito que sí, outros lugares como poden ser San Andrés de Teixido, evidentemente, o Monte de San Roque en Viveiro, etc. Outro personaxe sería tamén cristianizado e que ten en relación con auga, un personaxe mitolóxico, vamos a ver, que aparece aquí, San Lorenzo, sí, San Lorenzo, que foi, de todos modos, que foi que pereceu por medio do lume, non? E tamén, quen será este? San Antonio. O santo que leva sempre o neno Xesús no lombo. San Antonio, non? No, San Antonio leva no colo, é diferencia. San Xosé tamén o leva no colo. San Cristóbal é un santo mitolóxico, por eso é o patrón dos taxistas e dos transportistas. É un santo mitolóxico, non é real, pasa o mesmo con San Xurxo, por exemplo, non? Se di que Cristóbal era un xigante, xa, personaxe mitolóxico, non? Que quería servir ao ser máis poderoso da terra. E lle dixeron que o ser máis poderoso era o demo. Foi a falar co demo e o demo lle dixo: mira, eu contentísimo de que te puseras ao meu servicio, pero máis poderoso que min é Deus, por tanto tens que servir a Deus. El non sabía onde atopar a Deus para servilo, entonces para axudar ou para facer o ben, estaba á beira dun río e pasaba a outra beira do río aos camiñantes. E un día se presentou o propio neno Xesús e dixo se o podía transportar a outra orela, efectivamente. E cando iba polo medio do río, pois sentiu un peso enorme, sendo como era un neno pequeno, e lle dixo: pero como pode ser que ti peses tanto se eu teño levado a persoas moito máis pesadas e que ti, e que mira o que levo na man, que leva o neno Xesús na man, non sei se nesta se veía ben, leva o mundo, leva a bola do mundo, e con el decía: levo todos os pecados do mundo, non? Ese era o motivo de que lle pesara tanto, non? Ben, outro personaxe tamén que foi cristianizado, neste caso tamén sí personaxe histórico, posto que foi un dos apóstolos de Cristo, que vos parece que será? Fixadevos nese detalle do coitelo, e que ten así colgando parte da piel. É un santo, é un apóstolo que foi desollado vivo, San Bartolomé. Tamén ten relación que neste caso San Bartolomé intercede polas enfermedades da piel. Bueno, e por citar algúns casos así máis tamén concretos con respecto ás augas, algúns casos concretos, por exemplo, de San Bartolomé, precisamente, en Pontedeva, donde o sacan en procesión cando hai períodos de gran seca. E ao chegar ao río, prodúcese ali como unha especie de finxida liorta entre os partidarios de guindar ao santo, ao río, e quenes non. Estes últimos son os que acaban vencendo sempre e se dirixen ao santo para advertilo. Bueno,
Bartolomé, cuidadiño, xa viches que conseguimos salvarte de que te quintaran ao río, pero tens que facer chover, porque senón, a próxima vez van ser máis os que te queiran tirar ao río, e non nos vamos poder impedir, así que ti mesmo, ti verás se queres acabar no fondo do río, non? Así, isto mesmo pasa tamén con San Antonio, en outros lugares. Neste caso non é no río, sino a un pozo. O tiran amarrado a unha corda, San Antonio ao pozo, e mentre non chova, non nos sacan do pozo, non? Ben, pasamos agora ao lume. Seguinte elemento. Imaginadevos como sería a vida dos homes primitivos antes de coñecer o lume, non? Algo que resulta difícil de imaginar, evidentemente. E, sobre todo, tamén o terror que produciu o lume cando seguramente a traverso de algún lóstrego, un incendio, etc., o que fora, e o terror que producía hasta que foi domeñado. Por eso que o lume é o segundo elemento sagrado en todas as mitoloxías. A auga, o lume, a súa orixe e propiedade é diviña. O lume ven do cero, sempre. Decíamos antes, precisamente, que na mitoloxía grecolatina é un heroi. Os heróis son personaxes a medio camiño entre os humanos e os deuses. Neste caso é Prometeo. O heroi Prometeo o que trae o lume desde o ceo e o entrega aos humanos. E por iso é castigado polos deuses a ser amarrado a unha rocha e que unha águia todos os días lle devora as entrañas. Pero en canto morre, por así dicilo, e estén devorado, se regeneran de novo e así está condenado eternamente. Porque os deuses consideraron que o feito de otorgar o lume aos homes era algo gravísimo, porque o lume era algo preciado, era algo só para os deuses. En Galicia, como vos dixen antes, somos moito máis amáveis só con respecto a estas cuestións. Entonces a lenda en Galicia non nos fala dun heroi nin que sexa castigado polos deuses. Aquí é un anxo que entrae ao ceo. Nas lendas galegas é un anxo, ou moito máis bonito, este paxariño, que paxariño, sabes que paxariño é? Papo Rubio. O papo roibo, eso é, que precisamente ten o papo roibo, porque o pobriño trouxo o lume, o que trouxo foi un ascua, trouxo no peteiro. Entón, o pobre queimou o peteiro, de aí que o papo roibo teña o peteiro desta cor. E por iso é un ave moi respetado e reverenciado. Outra característica do lume pois é o chamado lume novo, tanto en Noiteboa como na Pascua. Son tradicións que se foron perdendo, pero na lareira, aquí que tedes unha lareira podedes facer, tanto en Noiteboa como na Pascua se limpaba ben a lareira e se guardaba un tizón que non se deixaba que se consumira de todo, porque ese tizón se encendía logo ao longo do ano, por exemplo, durante as tronadas, para espantar aos malos espíritus, ou para cando había algunha persona enferma na casa, se encendía tamén ese tizón do lume novo de Noiteboa ou da Pascua. E sempre si tiña que ser a persoa máis de maior idade, o patriarca ou a matriarca da familia, quen se encargara de encender este lume novo. Pero bueno, xa dixemos que a festa máis singular do lume era a que dixeches antes, Chus, verdad? A do San Xoán, evidentemente. Porque o lume de San Xoán é un lume purificador, e que sirve contra todo tipo de males e para espantar a toda clase de seres malignos. É a noite máis curta do ano, e nela saen todos os espíritus posibles habidos e por haber a pasear, tanto os bons como os malos. Hai que saltar, xa sabedes, esa é unha tradición que afortunadamente ainda non se perdeu, saltar o lume 9 veces, e dicir, sabe cal é o berro? Que iso de alguna ocasión, non? Que hai que dicirlo saltar o lume, pois sálvenos o lume de San Xoán, non? Que non me trabe cobra nin can, non? E, por suposto, unha tradición que a mellor vos ainda practicaba desde pequeno, e non sei se practicaredes ainda, e se non vos animaría a facelo, o de recoller as ervas a víspera, verdad? Que é a tradición máis bonita. Recordo así esa tradición na casa, eu tamén volvela a facer, non sei, recoller as ervas, e se son ervas aromáticas, mellor que mellor, e lavarse pola mañán de San Xoán, ou recollida, mismo ao mencer, así co rocío mañaneiro, non? Así, a frescura desas ervas.
Ben, seguinte elemento máxico, as pedras. É un elemento común tamén a todas as culturas. Son símbolo de firmeza, xa que se manteñen sempre inalterables. E nas pedras é onde os nosos devanceiros marcaron os primeiros sinais de culto primitivo, como ocorre, por exemplo, na pedra da serpe, en Corme. Aquí non se distingue ben o que é o grabado da serpe, distinguese máis a cruz, porque moitos destas pedras foron logo tamén exorcizadas con unha cruz, porque eran, claro, eran monumentos paganos, eran cousa do demo, moitas ocasións, e entón foron cristianizados, e así deste modo tamén se conservaron tamén, porque senón a mellor terían sido destruídas. Entón, o feito de poñer a cruz ou un cruceiro en riba destas pedras contribuían a conservalas. Esta é a pedra da, como digo, en Corme. En outros casos, aos sinais, petroglifos, ou sinais se interpretan pois como pegadas de santos. Así, por exemplo, hai lugares en que se di que existen pegadas do apóstolo Santiago, de Roldán, ni máis ni menos, de San Pedro, en algúns lugares, en algún lugar de provincia da Pontevedra, en Vilanova, e incluso da burra da Virxen María. As pedras funerarias, como os dolmens, tamén están sempre vencellados como os castros, con mouros e con tesouros, non? Algúnas teñen tamén, como as augas, unha función fertilizante para as mulleres, xa que sobre elas terían que facer o amor ás parellas que queiran ter descendencia. Así ocorre a pedra como Berce da Santa, en Sanxenxo, tamén xunto á praia da Lanzada. Vamos a ver, aquí. Sí, esta é a cama no, esta vamos a ver. Esta é a mesma que anterior, o que pasa que vista así de máis cerca, tamén a de Sanxenxo. Pasa a seguinte. A cama de San Guillerme en Fisterra, tamén no Curuto do Monte. E outras pedras famosas está Calé, non? A famosa pedra de Avalar, de Muxía, non? Ou esta outra, a pedra dos Cadrís, algunha vez pasaríades por debaixo dela. É que realmente tanto Muxía como Fisterra son un auténtico parque temático. Como a partir de ahora nos coñecemos, hasta ahora só coñecía a Chus, pero ahora xa nos coñecemos, en outras ocasións poderemos falar incluso, xa digo, destes dous parques temáticos. E tanto Muxía como Fisterra son dous parques temáticos de rochas relacionadas con lendas que poderíamos estar, pero vamos, todo o resto da tarde falando solo delas, destes dous lugares, non? Ben, outras tamén sobranceiras en Galicia sería o Penedo do Vigón, en Barbadás, e a pedra dos namorados en Ponteareas, debido ás súas singularidades, de tipo as penas de Rodas, aí cerca de Lugo tamén, desta sí que non teño aquí de diapositiva, pero bueno, de todas elas se vinculan ou con ritos de fertilidade, ou tamén con tesouros, ou para curar certos males, como ocorre ca dos Cadrís en Muxía, non? Ben, vamos falar ahora das árbores. Aquí non se distingue ben, pero bueno, que árbore será esta? Un carballo. Porque se hai unha árbore máxica e sagrada en todas as culturas occidentais, incluída a galega, é o carballo. A súa sombra é proveitosa, temen tamén efectos curativos, posto que sana aos nenos que se fan pasar pola súa beira, pola sombra, ou se ten algunha fendecha, mellor se pasa pola fendecha, dicíndolle doucho crevado, devolven o san. E cura tamén a sarna, frotándose contra o seu tronco, non? Pola contra, a sombra da nogueira e da figueira, pois visto, son malas. As polas da oliveira e do loureiro sirven para espantar os malos espíritus e as enfermedades e protexen contra os lóstregos. E vamos a pasar, agora xa, a personaxes. Vamos deixar os elementos da natureza
E vamos pasar a personaxes, e un dos personaxes máis atractivos desde o punto de vista das lendas, evidentemente, é o demo. O demo, curiosamente, dá lugar a moitas máis lendas que a figura de Deus. Cristo sí, que dá lugar tamén a lendas, pero sempre é un Cristo humano, pero desde logo que dá moito xogo é o demo. O demo ten moitos nomes en galego, posto que, aparte de demo, fixadevos toda esta retaíla. Abelurio, Degorio, de Machiño, Demo, xa dixemos, Démaro, de Miño, de Mocho, de Móncaro, de Moncre, de Montre, de Moñaro, de Moño, de Moro, Déncaro, Dencho, Déngaro, Denllo, Deño, Diaño, Diabo, Raveno, Resalgario, Sucio e Xuncras. Por todos estes nomes comuns se coñece ao demo en distintos lugares de Galicia. Pero mesmo pode ter tamén nomes propios. Hai lugares en donde lle chaman, por exemplo, Cachano, ou Donai, Perecho, Perello, Perete, ou denominacións eufemísticas ou metafóricas. Se lle chama tamén o pecado, o rabudo, o das zapatillas. E a diferencia do que existe con outras culturas, en que o demo, por exemplo, culturas nórdicas, cristianas, pero protestantes, evangélicas, o demo, que é sempre un personaxe temible e terrible. En Galicia temos tres tipos de demos. Existen demos bos, existen, porque incluso hai un dito en galego que se di que Deus é bon, pero o demo non é malo de todo, que hai que estar a ben cos dous, non? Estes, cambio tamén, vamos ver outro demo bon tamén os de miños, como se chama tamén cariñosamente, viven nas casas e favorecen a quenes lles fan ofrendas. Os malos, demos negros, ese sí, eses fan maldades. E logo temos os travesos, como este, máis o anterior que vimos antes, que estes o que fan sobre todo é gastar pequenas bromas e xogarretas, como esconder as cousas. Cantas veces nos ten pasado, pero se deixei aquí estes papéis, ou deixei aquí o libro, deixei aquí as chaves, pois eso foi o de miño, que mentre saímos fora, colleu e se escondeu. E xa sabedes que para atopar unha cousa hai que rezarlle, hai dous santos aos que se pode rezar, non? Cales son os dous santos aos que se lle reza? San Antonio, que é o outro, que dicías Chus, San Cucufato, non? Que a famosa oración, non? De San Cucufato, os huevos teatro. Eso é, os colloneciños teatro. E mentres non atopes o que perdín, non chos desato. É como se debe estar moi mal con esas partes atadas, pois San Cucufato procura que aparezan sempre as cousas, non? Bueno, no que respecta ao seu aspecto, o trasno galego, como se lle denomina tamén, é un nome precioso que a mí me encanta, trasno, non? Pois, aparte desas características xerais de cornos, rabo e pezuñas, pois ten un burato en cada man, que é por onde precisamente se perden as cousas. Tamén pode aparecer con cara de coello. De aí que algunhas persoas do rural, pois, cando aparece un coello silvestre, se santiguan, porque pode ser o demo. E tamén resulta moi curioso o idioma no que se expresa o demo, porque o demo non fala galego, o demo fala só en castelán. Bueno, falan todos os idiomas do mundo, porque, por suposto, en Alemania fala alemán, en Francia fala francés, pero en Galicia fala castelán o demo. Isto por qué? Porque quere ser dado a respeitar, quere ser tido por persoa culta. Sabedes que, por desgracia, o galego tiña a connotación de lingua de pobres, de lingua inculta, de lingua, pois, desprezada, e por iso o demo nas lendas galegas sempre se expresa en castelán. Por iso, porque eso quería dicir que era unha persona educada e culta, debido a baixa consideración social do galego. Pero bueno, como afortunadamente hoxe en día xa isto non pasa, estou seguro de que hoxe en día o demo xa fixo os cursiños de galego, e fala seguro que un galego perfectamente normativo xa. Bueno, as súas aparicións do demo son sempre con motivo de obter algún pacto. Estamos falando aquí dos demos malos, ou do demo maior, non?
Como ocurre en casi todas as mitoloxías tamén, esta asignatura do pacto ten que ser con sangue e nun documento, non? E que ofrece o demo? Pois ofrece riquezas, amor, poder. Sabedes que existe na cultura occidental un mito, tamén común a cultura galega, que é o de un famoso persoaxe, non? Que deu vida a Goethe na súa obra principal, que se chamaba o Fausto. Fausto, non? Que se remonta xa ás súas orixes á Idade Media. Na Idade Media xa aparece o mito do home que vende a alma ao demo, aparece nos milagres de Santa María, de Gonzalo do Berceo, e aí se chama Teófilo, e é como é coñecido na Idade Media, o milagro de Teófilo, que foi atopado, incluso xe que foi atopado porque Berceo o atopou seguramente, o se inspirou nun texto latino que foi descoberto hai apenas 80 anos nun mosteiro de Dinamarca. Apareceron ali unhos textos en latino nos que aparecen milagres da Virxe, entre eles aparece xa o milagro de Teófilo, porque a Virxe que ao final, o mesmo que ocorre coa historia de Fausto, desfai o entorno, non? Ben, pois como dicimos, o demo ofrece riquezas, amor, poder, aprobar incluso unha carreira ou unha asignatura que está aí, que non se dá aprobado. Isto sempre a cambio da alma, cando se falece. E como poñerse en contacto co demo? Por se algún día te queredes facelo, pois tamén fai falta o Ciprianillo. O Ciprianillo, como vemos, é un libro que sirve para moitas cousas, E hai que ofrecerlle, pero non vai ser tan doado, como veremos. Hai que ofrecerlle unha galiña negra asada. Hasta aquí ben, non? Podemos ir un día á feira, comprar a galiña, asala. Hai que ir a un cruce de camiños, ás 12 da noite, isto tamén, non ten nada complicado. Hai que chamalo desta maneira: ou ves ou voume. E dicirlo 3 veces, non? Hai que levar tamén unha vara con 9 vainas de xudías. Esta hai que levar á igrexa, non ali ao cruce de camiños. E ten que ser nun día impar. Mollala en auga bendita, traela logo de volta a casa e poñela ás 12 da noite entre dúas velas. Hasta aquí fácil tamén, non? O malo é de que teñen que estar feitas as velas. Pois que as velas teñen que estar feitas con sebo dun aforcado. Isto xa vai ser máis difícil de conseguir, non? Hai que, por si fora pouco, fan falta tamén 9 dentes de allo e un Cristo invertido. Isto era así para facer na casa, te lo que antes, non era o do cruce de camiño, sí, era simplemente co que dicíamos ir ali, a dicir as palabras e tal. Entonces, unha vez teñamos todos estes elementos, o demo vai petar á porta. Entonces, hai que deixalo pasar pronto e non hai que terlle medo, porque como dixemos antes, o demo é bon rapaz. Presenta, e ademais, se ve que se lle ten medo, el non lle gustan nada os medoñentos, e vai, se di, quédate aí, anda que estás tremendo de medo e tal, cual. E outra cousa, hai que invitalo a xogar ás cartas. Encántalle xogar ás cartas ao demo, pero a 2 xogos en concreto, só a brisca e a escoba. Son os xogos que máis se gustan ao demo, así que mellor non invitalo ao tute nin outras cousas parecidas, a brisca e a escoba. Por outra parte, o demo é un excelente enxeñeiro de obras públicas, o demo atopamos obras del por todas partes, o mismo que dos Mouros. Vamos aquí, a ponte de Pontedeume foi feita polo demo nunha sola noite, o mismo que a seguinte, que é unha que está nos Ancares, Pontes de Gatín, chamada, así tamén construída nunha sola noite. Logo veremos por que este nome de Pontes de Gatín. Seguimos, o Mosteiro de Samos, tamén foi feito polo demo. Pasa que neste caso o pobre foi engañado e obrigado a traballar por un monxe que o engañou, que tiña o libro do Ciprianillo e había ali un sortilexio para poder prendelo e facelo traballar durante toda a noite para que construíra o mosteiro. Fora de Galicia, o demo construiu un famoso monumento romano. Cal é o monumento romano máis famoso que hai? O Aqueducto de Segovia, pois tamén foi feito polo demo. Faime gracia nun libro precioso de Jardiel Poncela, La Tournée de Dios,
no que o libro Deus pois ven á terra, a pasear, ven a España, é decidido polas autoridades e todo, é un sitio no que o levan é a Segovia. E lle din, pois este acueduto din que Divina Majestade que foi feito polo demo, e Dios con desprecio di, ese que vai facer, ese que vai facer. Bueno, o de Pontes de Gatín se le chama así porque o demo precisamente o que pide moitas veces é ou hai alma do primeiro que cruce a ponte ou hai alma ou que lle entreguen ao ser que primeiro naza na casa daquel que lle fixo o encargo. En Pontes de Gatín, o personaxe que yo pedira, posto que se non tiña que dar unha volta moi grande, pois efectivamente, moi contento, volveu para a casa, porque tiña unha vaca preñada, tiña a cadela preñada, que non habería problema, pero preñou tamén a muller e pariu a muller antes que a vaca e que a cadela, entonces tiñalle que dar o fillo, pero que fixo? Entonces, aquela noite pariu tamén a gata, entonces engañou o demo e lle dixo que quen parira fora a gata e lle levou o gatiño, que ese fora o trato, non? Bueno, estas mesmas habilidades de enxeñería, como dixemos, tamén as teñen os mouros, que tamén ergueron nunha sola noite igrexas como esta que vamos a ver a continuación, que a de San Pedro de Mezquita, a de San Salvador de Soutomayor, San Vicenzo de Allariz, ou castelos como o seguinte que é o castelo de Sobroso, en Ponteareas. Algúnas enfermedades extranaturais. A máis estendida, e que tamén existen outras culturas, pois é o chamado o mal de ollo, o mal de aire. Os síntomas son debilidade, inapetencia, migrañas, insomnio, cando unha persona está así moi aquelada sempre, este que ten un aire ou ten o mal de ollo, non? Hai 5 posibles causas para o mal de ollo. A primeira, de animais. Por respirar o alento ou miralos fixamente. Hai que ter cuidado con animales como o alacrán, a araña, o boi, o can, a cascuda, a cobra, a galiña choca, unha gata coa xaneira, o lagarto, mosca, raposo, rata, píntega, sapo, toupa ou bacaloura. Tamén os astros poden transmitir o mal de ollo en caso de exposición prolongada, calquera deles, tanto o sol como a terra como a lúa. En terceiro lugar, determinados obxectos ou lugares, como son os cruces de camiños, os cemiterios, por suposto, as fiestras, os corredores, as portas e as vasoiras tamén. En cuarto lugar, os defuntos, evidentemente, xa sexa da Santa Compaña, da que falaremos despois, ou un morto condeado, un aforcado, por exemplo. Persoas vivas tamén, unha muller con menstruación. Isto tamén común en casi todas as mitoloxías, recordemos como na Biblia incluso se considera que a muller con menstruación pois estaba impura, non? Era impura. Unha solteira non virxe, ou unha persoa envexosa ou un xudeu tamén poden transmitir o mal de ollo. Bueno, e como curar o mal de ollo? Pois hai tamén moitos remedios. O máis fácil, pois lavarse con augas milagreiras, como se sigue facendo en todos os santuarios, tanto para enfermedades físicas como para enfermedades de mal de ollo. Ou con follas de carballo, xamos antes que é un árbore milagreira tamén. O corno de bacaloura tamén. Facer cruces con dentes de allo. O fioncho, o perixel, eu recordo isto, sí que o recordo concretamente na miña casa. A miña avoa con follas de fioncho, cando tiñamos ao mellor así algunha ferida, bueno, a pasaba ela dicindo ali unhas letanías, unhas oracións, para curar. Que pasa? Que o fioncho ten propiedades curativas xa en sí tamén, claro, non? Bien, unha forma bastante tamén bárbara, por así decirlo, no caso de que o causante do mal de ollo fora un gato, pois había que procurar atopar o gato, ou polo menos un parecido, e ni máis ni menos, pobre gato, enterralo vivo. Coa cabeza de fora hasta que o pobre morrera de fame. Ou colgalo dun árbore e deixalo ali colgado tamén hasta que morrera o pobre gato. E é que os gatos tiveron sempre moi mala prensa na mitoloxía, salvo na mitoloxía egipcia,
unha das mitoloxías máis adiantadas que conste, na que os gatos se consideraban personaxes que estaban entre tamén que podían facer de pontes entre os deuses e os humanos. Por iso que nas mitoloxías máis adiantadas sí que son ben considerados os gatos, en outras non. Precisamente, gran parte dos males que ocurriron, do mal da peste en Europa durante a Alta Idade Media, foi porque se facían, aparte de perseguir a xudeus e as bruxas, tamén se perseguía aos gatos, porque as bruxas tiñan gatos. E por que tiñan gatos as bruxas? Precisamente porque consideraban que a través dos gatos podían conseguir estes poderes máxicos que elas necesitaban. Entonces o cristianismo veu no gato sempre un animal maldito. E se organizaban cacerías de gatos, e se mataba aos gatos, e se queimaba aos gatos vivos, e que se non había gatos, que animais florecían, por así decirlo? Os ratos, aí está. Entonces, que enfermedade transmitían os ratos, sobre todo, as pulgas que había os ratos? A peste. En cambio, nos mosteiros, donde había frades intelixentes, porque se conservaron os gatos en Europa, podemos decir, se estiveron a punto de extinguirse, foi pola influencia do cristianismo, sí, pero se conservaron tamén foi por influencia do cristianismo e dos mosteiros en concreto, porque os ratos comían os grans, os gatos comían os ratos, entón nos mosteiros deixémonos de historias, decían os monxes, de que se é animal do demo, tonterías desas, tal, os monxes máis cultos, e tiñan moitos gatos nos mosteiros e nos conventos, para que non comeran o gran, non? Ben, decíamos tamén que nos males nas encrucilladas o que compre é levar ao doente, atalo a un cruceiro ou a un carballo, esperar a que pase un camiñante e pedirlle que corte as ligaduras con un coitelo. Se é mal transmitido por un morto, pois hai que dar voltas ao redor da sepultura, do mesmo xeito que se lle fai unha promesa a un difunto. E se é dun vivo, necesítanse 3 mulleres que se chamen María, que deben cambiar de roupa ao enfermo e pasalo por debaixo dunha artesa 3 veces. Ben, con respecto ao tema dos mortos e de Santa Compaña, bueno, tamén veremos logo, temos a mitoloxía máis rica que existe en Galicia e de San Andrés de Teixido, pero isto daría tamén para toda unha conferencia, non? Con respecto ao tema único e como se trata os mortos de San Andrés de Teixido, con esa famosa lenda de que vai de morto, que non vai de vivo, non? Bueno, decíamos que o mal de ollo tamén o poden transmitir as persoas, como as bruxas, os bruxos, ou tamén poden causar outras doenzas, como matar animais, arruinar colleitas, romper cousas, e tamén no Cipranillo aparecen os remedios para esta clase de aires e de responsos, sobre todo o responso de San Antón. San Antón, sabedes que é o patrón dos animais, entonces hai o famoso responso de San Antón para curar os animais. Sabeis que o día de San Antón, en moitos lugares, a máis se recuperou a tradición de abenzoar aos animais, non? E de pasarlles auga bendita. E mesmo, incluso, en algúns lugares, no xugo que se poñía aos bois e aos vacas, se facía o risco de San Antón, que é unha estrela de 5 puntas. Evidentemente, é un símbolo xa precristiano, pero que se cristianizou chamándolle así, o risco de San Antón. Outros obxectos serán o dente de xabarín, que é o animal totémico galego por excelencia, non? Moi eficaz tamén contra as bruxas e as súas malas artes. Pero como é mellor prever que curar, o mellor para prever o mal de aires e o mal de ollo é a ferradura, tamén en casi todas as mitoloxías. Unha ferradura, clavala sobre a porta ás 12 da noite, é o mellor antídoto. Me estou referindo aos animais, na porta da corte, do cortello, poñer ali a ferradura. E non hai que desexarlle tampouco mal a ninguén durante a consagración da misa. O que o fan tamén as persoas malas, bruxas, cando te queren causar mal a alguén durante a misa, no momento en que un cura alza a hostia, pois desexarlle mal a esa persoa. Entón, a persoa empezaría
a toparse mal, a ter toda clase de males, porque ese é un feitizo, ademais, moi grave, porque ese sí que non ten remedio. É o peor dos feitizos que se poden facer a unha persoa, así que, pois, acaso, a non ser que sea alguén moi malo que lle teñade moita raiva, non hai que facerlo nunca. Outro mal que se confunde co mal de ollo é o chamado mal do ramo cativo, ou meigallo tamén. É o meigallo, que este ten, sobre todo, consecuencias psíquicas, que este se produce sobre todo polo bebedizo, que se lle pode pedir a algún bruxo ou algunha bruxa. Un mal menor xa sería, que a máis se curaba moitas veces nas casas tamén, tidedes oído falar alguna vez, o mal de ter caída a paletilla, non? Que había de forma de subila, que había que darlle sacudila á persoa, ou poñerlle unhas ventosas con un vaso do que se quitaba con unha vela ao aire, non? No lugar da doenza, etc. Ben, lugares, as encrucilladas. Podes, temos aquí, por onde vamos de diapositivas, que xa me perdín, sí. O carácter máxico das encrucilladas aparece prácticamente en todas as mitoloxías tamén, e ven dado por esa simboloxía de estar entre dous mundos, ou tamén no centro do mundo. As encrucilladas son porta aberta a toda clase de seres sobrenaturais, o demo, as bruxas, a Santa Compaña, e cando aparece algún personaxe destes nunca encrucillada, para saber se é un personaxe bon ou malo, hai que facer o sinal da cruz, porque se é un personaxe malo, fuxe. Son tamén lugares de curación e de ritos de fecundación. Por iso, moitas veces, os lumes de San Xoán se encenden nas encrucilladas, precisamente. Nas encrucilladas se enterraba aos non bautizados. E tamén, e sobre todo, se erguían os cruceiros e os petos de ánimas. Moitos deles con unha repisa, como que vemos aquí nas pescarías de Sarria, para pousar as caixas dos difuntos camiño do cementerio e rezar un responso. Fenómenos atmosféricos e astros. Un dos máis atractivos, o arco da vella, ou arco iris, que ten propiedades animadas, posto que chupa, sorbe a auga dos ríos e dos mares para depositala en outros lugares. En el viven as meigas, no arco da vella. A súa asociación coas lendas, ademais, e cas forzas do alén, ben confirmada por unha coñecida cantiga que terades oído moitas veces, de aquí das Rías Altas, non? Aquela de que, cando chove, quenta o sol, como sigue? Anda Demo por Ferrol. Iso é, non? Cargadinho de muller, de alfileres para pinchar o cubo a muller. Depois, o que se engadiu tamén, a menos sei se iso formaría parte, había quen dicía tamén, é de tenedores para pinchar o cubo aos hombres, non sei se sería por buscar rima, e o que ira sempre será o dos alfileres, non? Bueno, o elemento astronómico máis importante do folclore galego, sin embargo, é a lúa. E a igual que algo que outros povos, pois os nosos devanceiros viron nela pois un deus ou sobre todo unha deusa. Non hai que esquecer que as divinidades primitivas son, en primeiro lugar, deusas. As deusas primitivas sempre son personaxes femininos. Logo, debido ao patriarcado, se van impoñendo, sí, os deuses masculinos sobre as divinidades femininas. Pero é lóxico, porque ademais a muller é a que dá a vida. Por iso que a divinidade primitiva sempre é unha deusa. E sobre isto, bueno, tamén se podería falar largo e extendido. Hai un libro que se coñecedes, precioso, sobre as mitoloxías mundiais en xeral, que é La Rama Dorada, de James Frazer, no que aparecen todas estas referencias. Ten o inicio do libro que é precioso, xa o di todo, o inicio ao final. Empeza falando da divinidade primitiva, da deusa primigenia, da deusa por antonomasia, que sería das primeiras que se teñen noticia en Occidente, nun lugar, nun bosque de Italia, da Campania, donde existía un santuario dedicado a esta deusa primitiva. A partir de aquí vai logo falando de todas as divinidades, deuses, mitos, lendas, etc., que existen en todo Occidente, en todo o mundo, pero insistindo en Occidente, e ao final, cando está rematando o libro, di: estou rematando este libro de escribir estas liñas
en Aricia, moi cerca do bosque donde estaba o templo da deusa primitiva. Son as 12 do mediodía. Estou oindo as campás da igrexa de Aricia, que están tocando Ave María, Ave María. Le roi est mort, el rei ha muerto, pero viva el rei. É dicir, os mitos se van sobrepoñendo unos aos outros. Ben, en canto ás personaxes como as meigas e as bruxas, pertencen á categoría dos humanos. Son personaxes que establecen pactos coas forzas do mal. Non confundamos as bruxas coas meigas. As bruxas son malas, as meigas non. Posto que as meigas poden facer maldades, pero generalmente son boas, non? As bruxas son as que si botan mal de ollo, fan que se perden obxectos, transportan a xente polo aire, untan o corpo con ungüentos para poder voar, e para isto teñen que dicir por riba das silveiras e por baixo das carqueixas. E teñen que ter cuidado de non trabucarse, porque como digan, por riba das carqueixas e baixo das silveiras, as pobres van polo medio das silveiras e acaban esgazadas, non? Poden tomar forma de animais, sobre todo de gato e de abellón. Por iso tamén se di que quen mata un abellón ten 100 anos de perdón, porque pode ser unha bruxa. Os lugares máis famosos de reunións das bruxas pois eran os campos de Allariz e tamén a praia de Areas Gordas, en Cangas do Morrazo, posto que en Cangas de Morrazo é onde se sitúa tamén unha das bruxas históricas, ademais máis famosas da historia de Galicia, María Soliña, que foi queimada pola Inquisición en 1621. Ademais, as meigas e as bruxas galegas estaban moi ben consideradas en toda España. Se les chamaba de todos os sitios para que acudisen ali a congresos e xuntanzas aos aquelarres, sobre todo en Sevilla e mesmo as Illas Canarias, se desprazaban voando as bruxas galegas, e ali sí que tiñan mala zona porque ali se les achacaba a perda das colleitas de plátanos. Bueno, as meigas, como dixen, sin embargo, sí, poden facer males menores e tamén se pode acudir a ela en búsqueda de remedios para enfermedades que tratan, sobre todo, con ervas curativas, bebidas moitas veces nos cemiterios. Tamén existen os meigos, que son personaxes moito máis cultos que as meigas, porque que estudan en libros facilitados polo demo, sobre todo o Cipranillo. Son inmortais, pero para chegar a ser inmortais, primeiro teñen que morrer. Que nos recorda isto de personaxes que se volven inmortais cando morran? Unha mitoloxía do oeste de Europa. Que personaxes? Os vampiros, eso é, que teñen relación co vampirismo. E igual que os vampiros, para acabar con eles, sabedes que os vampiros hai que clavarles unha estaca no corazón, non? Os meigos hai que partilos en cachiños, cunha macheta. A mitoloxía galega considera a alma inmortal, igual que o platonismo e o cristianismo, pero en outro lugar, nin superior nin inferior aos vivos. O alén, nas lendas galegas, é un lugar que está en outra dimensión, na que o tempo non transcurre. Non hai referencias claras e directas ao ceo ou inferno, si a un lugar de purgar, máis ben o purgatorio, non? Pero que non demasiado claro tampouco. O alén é un mundo que como paralelo, no que pode haber incluso interconexións co mundo real. En moitos lugares se pensa, incluso coincidindo coa mitoloxía xudeo-cristiana, que a alma marcha para o río Xordán. En comparación tamén coa mitoloxía grecolatina, con ríos como o Leteo, o dos gregos e os románs. As ánimas que andan polos camiños, cambia a diapositiva, son aquelas que están ou no purgatorio ou que morreron en pecado. Pero antes de entrar neste apartado tan interesante das almas en pena, faremos tamén das ánimas solitarias. Estas poden voltar do alén para axudar a amigos ou parentes ou para pedir que se lle saque ao cadáver algunha medalla que levaban colgada, cruz ou algún obxecto sagrado, pois debido a eso non poden nin siquiera acceder ao alén, ou que iban en peregrinación a algún lugar, sobre todo San Andrés de Teixido non puideron chegar, ou porque foron malos en vida e non foron a San Andrés e teñen que ir en forma de animales, según foran bons ou malos, se foron moi bons van en águia e chegan enseguida,
ou raposo. Pero se foron malos, teñen que ir en forma de culebra, ou de rá, ou de babosa, ou de caricol, e iso xa é máis complicado. Por iso que cando se vai a meter de teixido hai que ter cuidado de non pisar ningún animal, porque pode ser, eso, algún pobre que non puido ir en vida, e se o pisamos, pois ten que volver a empezar outra vez ao punto de partida. Bueno, en algúns casos tamén, pois, traballos que quedaron sin facer, contase en Arnolla, o dun cura moi larpeiro, que na noite boa, pois dixo a misa do galo moi rápido, a presa, de mala maneira, entonces foi castigado a volver todas as noites boas nunha capela cercana ali a Arnolla e ten que decir todas as noites boas a súa ánima ali, repetir a misa que non dixo ben no seu día, non? Isto aparece mesmo incluso nunha das lendas de Becker. Estes encontros son máis habituais tamén, bueno, hai casos moi curiosos tamén, como en Trasalba. En Trasalba se fala de mortos que veñen cando se abre o viño novo. O viño novo, veñen probar o viño, hai que deixarles a cunca ali á porta da bodega para que o tomen. Bueno, e sobre todo en lugares como Cedeira se celebra pois a festa por antonomasia de defuntos, que era o Samaín, que logo, como sabedes, foi tamén que isto pertenecía así á tradición céltica que os irlandeses levaron ao Novo Mundo e logo os americanos nos queren devolver agora transformado neste chamado Halloween, non? Cando foi xa unha festa que veu xa que foi a eles desde Europa, non? A noite de difuntos ten unha importancia similar á de San Xoán ou á de Nadal. Hai que deixar o lume do fogar aceso na noite de difuntos. Non se debe de barrer a cociña na noite de difuntos, porque iso parece como que é unha señal de desprecio, que estamos dicindo aos difuntos que non veñan, que vayan fora, non? Non se deben pechar tampouco violentamente as fiestras nin as portas. En algúns sitios, incluso na noite de difuntos, lle poñen cuberto aos difuntos na casa, así, e se fala con eles, e se está con eles, como se pasaran esta noite con eles. Ou en algúns lugares, sabedes, por exemplo, en México, que se vai ao difunto, que se vai ao cemiterio a comer con eles. Aquí non se vai ao cemiterio, pero sí que nas casas se pon a cea con eles. É curioso porque isto é unha tradición, é unha lenda que o de invitar aos difuntos á cea, que aparece nunha famosa obra de teatro, non? Unha das máis famosas obras de teatro do teatro español, que é o de un personaxe, non? Personaxe de... Cal é o personaxe que é engañador de mulleres, que desprecia... Don Juan Tenorio, pois sabedes que, por un lado, Don Juan Tenorio, sí, que conquista a todas as mulleres e é castigado, en un momento dado se burla dos mortos, dos difuntos aos que el deu morto, e un deles, o comendador, o pai de Doña Inés, o reta a que acuda ao cemiterio a cear con el, non? Pois é que o mito de Tenorio, de Don Juan Tenorio, ten a súa orixe nun lugar de Galicia, da provincia de Pontevedra, chamado Tenorio, precisamente. Ali existía esta lenda que logo tomou Tirso de Molina, no século XVI, que coñeciría seguramente esta lenda, e fixo de construir con ela este personaxe que pertence xa á literatura universal, non? Que é, curiosamente, pois de orixe galega. Bueno, a Santa Compaña, dicíamos, tamén se le chama estadea, ataruxada, hoste, hostilla, pantalla, visión, visita. Consiste basicamente pois nunha procesión de ánimas en pena que están purgando os seus pecados, é dicir, non están no purgatorio nin no inferno, senón que están, pois eso, nesta especie de limbo entre o máis alá e este mundo, pero se é posible velas neste mundo. Teñen similares en outras culturas. En Bretaña, por exemplo, en Bretaña se lle chama Ancou, pero ali van en carro, non van a pé. Según algunhas teorías, serían pois unha advertencia para a familia do difunto, para amañar tamén algo ou algo que deixou de facer. Érguense da tumba ás 12 da noite. O máis antigo leva a cruz e avanzan en silencio facendo soar unha campaniña ou cantando rezos. Según outros, que encarga a cruz non é o máis antigo, senón un vivo ao que atopan e que o obrigan a levar a cruz.
non se libra dela hasta que atopan a outro e a traspasan, non pode mirar atrás hasta que atope a alguén a quen traspasarlla e dicíndolle toca o che ti ou toma a cruz. Mecanismos para evitalo, se nos atopamos coa Santa Compaña, dicías antes, Chus, que che gustaba moito andar polos montes por aí, se atopas coa Santa Compaña e tal, pois hai varias formas. Hai que facer un circo no chan, eso é, e meterse dentro. Hai que facer unha cruz cos brazos dicindo, cruz teño, así que xa non teño que levar nada. Facerse o dormido, procurar non abrir o ollo, levar allos, como ocorre cos vampiros, tamén, non? Levar cornos de bacaloura, escapularios, etc. Bueno, unha luz a precede a Santa Compaña, unha luz vermella ou verde e outra pecha a marcha. Ao parecer, as épocas preferidas para a Santa Compaña son, xa dicimos, son o inverno, as noites máis longas do ano, de decembro a marzo. E tamén hai que ter ollo porque a veces solen ser violentes, Ás veces pois dan bofetadas ou tortas aos que atopan, porque si fan este sistema para que non ser levados, non son levados, pero levar non te levaremos, pero de nós basta acordar, e van desfilando todos e cada un par de lavazadas. Bueno, tamén poden ser atopados descansando ou repoñendo forzas nun banquete funerario. Neste caso tampouco compre molestalos e ser porque se están comendo ali, pois a forma de que teñen de escorrentar ao vivo e tirarlle parte dos osos que están comendo ou collelos de algunha tumba que estea no cemiterio. En caso de que nos inviten á cea, hai que rexeitar a invitación. Non, gracias, xa ceei, non teño fame. Porque senón tamén nos levan con eles para outro mundo, que é o que fai precisamente o comendador con Don Juan Tenorio, non? Co auténtico Don Juan Tenorio. Don Juan Tenorio Zorrilla, como era romántico, pois sí, os románticos como admiran a Don Juan Tenorio, porque como ele é un personaxe rebelde, lle conceden a indulxencia do purgatorio, lle conceden ese segundo de arrepentimento, como era a frase que decía, se un punto de contrición da unha alma a la salvación, yo inmenso Dios creo en ti, que di Don Juan Tenorio. Bueno, na comarca da Arnoia hai tamén unha especie de fantasmas que chamados os xans, que estes fan pequenas troleadas tamén, rouban a froita, acosan aos que están muxindo as vacas, moen os muiños, levantan as sallas ás mulleres, etc. Cousas sin demasiada importancia. Seres fabulosos tamén son, por exemplo, que pertence a todas as mitoloxías, o unicornio, ou chamado tamén alicornio. Outros serían, por exemplo, o canouro, especie de demo nocturno que acosa as mozas, sobre todo, o seu similar en outras mitoloxías, na mitoloxía grecolatina serían os faunos, por exemplo, que teñen pernas de macho carberío. As lavandeiras, que son tamén ninfas das fontes ou dos ríos, que piden axuda aos camiñantes para torcer a roupa. E negarllo pode acarrexar males, se lle pide axúdame a torcer a roupa e tal, porque, ao contrario, se as axudamos, pois poden dicir onde hai un tesouro ou unha moneda de ouro. De aí que, de todos modos, hai desconfianza. Sabedes que hai algunhas cantigas no que as lavandeiras, non só porque eran generalmente mulleres así moi lerchas que mentras lavaban pois despotricaban de todo o mundo, sino que porque podían ser tamén este tipo de personaxes. Sabedes que hai unha cantiga popular que di Maruxiña ou Meniña, tielo diaño, sempre me andas atentando, non? Xa no río, xa na fonte, sempre te atopo lavando. É que sempre está lavando, mala cousa. Ou esa coñecida, preciosa cantiga de Camariñas, non? O pasar por Camariñas, pasei cantando, as nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Así que precaución, pasei cantando, pero cuidado que as nenas, que estas son nenas, pero poden ser tamén meigas. Bueno, as lumias, que son tamén personaxes como as ninfas, os bosques, son semellantes ás lamías vascas, que existen na mitoloxía do País Vasco, que normalmente soen ser de carácter afable e favorecen os camiñantes. E por último xa, un personaxe moi curioso da mitoloxía galaica, o chamado Pedro Chosco,
É unha especie tamén así de gnomo, poderíamos dicir, de barba branca, amigable, que é amigo dos nenos e facilita o sono. Remontanse xa incluso á mitoloxía cartaxinesa e mitoloxía grecolatina de Morfeo, o deus do sono, que invade, que conta contos aos nenos para que se vayan quedando dormidos. Só ten un defecto, se é que pode ser chamado defecto, e é que lle gusta moito as mozas. É un pouco vello verde, Pedro Chosco. De aí que hai unha cantiga popular que diga: vaite de aí, Pedro Chosco, non me tentes a criada, que nin ma vistes, nin lle pagas a soldada. Outros xa non tan bons son os sacauntos, ou sopasangues, moi populares no século XIX, que se metía medo aos nenos. A mí de pequeno ainda o metía medo cos sacauntos ou cos sopasangues, un ser tamén que persugue aos nenos ou ás mozas para sacarlles os untos. Creíase que moitos boticarios o eran. Hai certa superposición no mito dos sacauntos co lobisome. Oidedes falar, o mellor biche desa película O bosque de Ancines ou O bosque do lobo, que foi un personaxe real, ademais, non me acordo como se chamaba, Benito. Personaxe real, Benito, que era un buoneiro que mataba as mozas, que era, vamos, era un personaxe con algún tipo de enfermidade mental, que as asesinaba e que logo facía ungüentos, precisamente, sí, cas entranas, que foi incluso preso, xulgado, inda que na película se di que foi condenado a morte e executado, ser foi indultado. Un médico conseguiu demostrar algo moi difícil para aquela época, que era un pobre home, que era un enfermo mental realmente, que non tiña que ser executado. Aos gigantes sí que existen en moitas mitoloxías, sí que non hai moitas referencias en Galicia, son algúns castros. Por último xa, os animais, algúns xa falamos, divídense en beneficiosos e dañinos. Entre os primeiros estaría a anduriña, as lavandeiras, me refiro ao paxaro chamado lavandeira, posto que socorreu a Cristo na cruz, lle levaba auga para que Cristo non pasara sede na cruz. E os dañinos, a curuxa, cando canta a curuxa, mal sinal, que vai morrer alguén. O alacrán, o cobra, o lobo, todo. Se hai un animal totémico e malo, isto casi toda a mitoloxía europea, non? O lobo, que ten tal forza na ollada que atrae incluso as víctimas. A súa soa presenza produce espanto e fai que se encrespe o pelo. Por eso se di cando alguén está moi asustado, sei que viches o lobo, non? Ou parece que viches o lobo, non? Ora, non sempre é peligroso tamén, porque o lobo, según a tradición, vive 3 meses de aire, 3 de lama, 3 de carne e outros 3 non come nada. E se temos a sorte de atopalo neses 3 meses, pois, moi ben, non hai problema. Fuxe do lume, isto é a verdade, máis tamén. Fuxe da luz e fuxe tamén da música e da gaita. Eu recordo unha anécdota moi curiosa que me contaba unha compañeira miña, que o seu pai era das terras dali de Ourense, das terras de Vilar de Bos, que cando tiñan que ir de noite ás feiras ou a algún sitio, tiñan que ir cantando, para espantar o lobo. E unha vez que iba el con un paisano que levaba un burro, e que foi o burro primeiro que cantou o lobo. Está o lobo por aquí cerca, pois hai que cantar algo, temos que cantar. É que eu non sei cantar nada. Pero como vas a saber cantar nada? Espera, sí que sei cantar, sei cantar o cara ao sol, é o único que sei cantar. Fixadevos que imaxe máis esperpéntica, por mí decir, non? O pobre home, un co burro, herreiro co burro, e outro ao lado cantando o cara ao sol, para espantar o burro, non? Nalgúns sitios incluso ten nome propio. No Valadouro, na provincia de Lugo, no Valadouro, o lobo é Afonso, chamase Afonso. Esta é unha tradición tamén de outras mitoloxías. En Francia, na Idade Media, o lobo ten nome propio, é Renard. E curiosamente, perdeu, o lobo en francés era Goupil, pero perdeuse o nome de Goupil e ao lobo en francés se lle chama Renard, actualmente, que é como se nós lle chamáramos pois Renato ao lobo, e se perdera, en vez de dicir un lobo, dixéramos un Renato ou un Afonso, como din precisamente así no Valadouro, non? Bueno, as serpes, que dixemos algo dela, pois son moitas veces gardadoras de tesouros tamén. Plantexan pois enigmas que hai que resolver e teñen rasgos comuns cos mouros, como poden ser inmortais.
o lagarto é amigo do home, pero enemigo da muller. Me preguntades por qué, pero pasa isto co lagarto, Bueno, e xa para rematar, porque, bueno, poderíamos seguir falando mellor toda a noite, falando outras cousas, vou facer unha cita que lle escoitei nunha vez nun congreso do Camiño de Santiago a un historiador, Paulo Cauchi, unha das persoas que máis teñen investigado sobre o Camiño de Santiago, que falando das lendas do Camiño de Santiago, que outro día, se non vos aburren demasiado, pois podemos dedicar outra xornada a falar das lendas do Camiño de Santiago, que son tamén innumerables. Que decía él, precisamente, reivindicando o papel das lendas. Os historiadores desprezan a miúdo as lendas. Eu recordo nunha ocasión, fai moitos anos, que aparecía un famoso historiador, Guillermo Cortázar, facendo propaganda na televisión de fascículos da historia de España dicindo a historia non é o mito ni a lenda, non? Dicindo que aquilo era historia pura e dura. Pois ben, os historiadores desprezan a miúdo as lendas, mas as lendas forman parte tamén da historia, porque definen a idiosincrasia e o xeito de ser dun pobo, que ese pobo é o que fai a historia. Por lo tanto, as lendas témolas que apreciar tamén como parte da historia. E, sobre todo, isto teria que ser, por así decirlo, a lección que deberíamos de sacar sempre das lendas, pois que non deixemos que se perdan. Seguir contando lendas, seguir contando contos aos nenos, entre nós, porque non só son divertidas, senón que tamén nos amosan e moitas veces ensinanzas para a vida. Bueno, isto foi todo. Espero non tervos aburrido moito e encantado. Pero me caten unhas cousas que se siguen usando, porque eu acordome de pequeno e de decir yo a miña sobriña, ui, ven o Pedro Chosco, seguro que temos todo. E o mal de ollo, non fai tanto... Sí,